Moi bo día, querida xentiña de polo mundo adiante. Fai uns días fíximos un vídeo de que plantar no mes de febreiro. Pero estuve pensando, pareceume moi adecuado tamén facervos este vídeo enseñándovos como preparar a terra e como abonala para que as plantas tamén estean nunhas boas condicións. Así que, si queredes acompañarme, vou vos a enseñar como utilizar cousas de andar por casa para poder fertilizar a terra. ¡Vindes! Antes de nada, vou vos explicar a diferencia entre fertilizar, abonar e compostar. Non é o mismo, pero son complementarias unhas cousas das outras. Fertilizar significa volver a terra máis fértil. É como preparala para que estea máis receptiva á hora de absorber os nutrientes e ofrecerlos ás plantas. Podemos fertilizar con abonos, compost, humus de miñoca ou purins, que podemos facer con moitísimas ervas. Abonar é añadir á terra os nutrientes que necesitan as nosas plantas. As necesidades das plantas non son as mesmas ao largo da súa vida. Non é o mismo unha planta que acabamos de plantar e que necesita reforzarse para crecer que esa planta cando está, por exemplo, dando flores ou quere darse a fruto. As necesidades son diferentes. Entón, eso é abonar. E podemos abonar con abonos naturales ou con abonos artificiales. Digamos que os orgánicos son abonos que podemos añadir á terra de xeito natural. O esterco, o compost, os purins, humus, turba, ou, por exemplo, plantando leguminosas para que podan absorber o nitrógeno así de maneira natural e non teñamos que facer nada máis que plantar un puñado de chícharos, por exemplo. E os abonos inorgánicos son os que se fabrican, digamos, pois artificialmente e que conteñen os macronutrientes. Bueno, a ver, os nutrientes que necesita unha planta podense dividir en dous bloques, en dúas partes. E os macronutrientes e os micronutrientes. Uns son os que van a necesitar en máis cantidad, os macronutrientes, que son o nitrógeno, o fósforo e o potasio, e outros son os micronutrientes, que son nutrientes que necesitan, pero en moi pequenísimas cantidades, pois que poden ser pois o calcio, o boro, o magnesio, o ferro, o manganeso, pois todas esas cousas que necesita en pequenísimas cantidades. E os abonos artificiales o que fan é preparar mesclando os macronutrientes, bueno, que tamén teñen dos de pequeniñas cantidades tamén teñen, pero especialmente centranse máis no fósforo, nitrógeno e potasio. Dependendo para que se usen, para que se vayan a usar, se é para que a planta cresa ou a planta floresa e bote frutos, pois van a combinar estes tres macronutrientes de un xeito ou de outro. E compostar é añadirlle á terra é máis ben como un fertilizante, é como para axudar a fertilizar a terra. Non se pode usar como se fose un abono, porque non lle sería suficiente, é máis ben como un reactivador da terra. É máis un fertilizante que un abono. O compost é material orgánico, o sea que algunha vez estuvo vivo, pode ser de origen animal ou de origen vegetal, o sea, de origen vegetal podemos botar de todo na composteira, pois partes de plantas, serrín, cortezas de árboles, ou céspedes de cortar ou así, frutas, tonas de todo tipo de frutas, verduras, hortalizas e así. E de origen animal, pois podemos utilizar as cascas de ovos, plumas, pelo, todo eso vaise a descompoñer
gracias á acción de unhas bacterias e uns organismos e microorganismos, sempre con presencia de oxígeno, por eso as composteiras teñen que ter aireación, e van a descompoñer todo eso hasta que se forme unha especie de turba, de terra. Non queda nada do que algún día foi. E esa sería máis ou menos a diferencia entre compostar, abonar e fertilizar. Pero se vámonos a centrar en abonar con cousas que temos pola casa de desfeito de maneira natural. E vamos a conseguir para as nosas plantas calcio, nitrógeno, fósforo e potasio. E vamos a empezar polo calcio. As cascas de ovo. Non hai xeito máis natural de conseguir calcio para a nosa horta. As cascas de ovo son o máis do 90% do que forma a casca de ovo é calcio. E o que pasa é que a planta non lle podemos servir así tal cual porque non sería capaz de absorbelo. A terra ten o que descompoñer en carbonato cálcico para que a planta o poda absorber. Entón, temos tres maneiras de aportarlo. Primeiro sería triturar as cáscaras e cando plantamos as plantas, botarlle un puñadiño, unha cucharadiña por planta tamén xa lle chejaría. A casca de ovo tarda moito en descompoñarse, ao millor, pois, tres meses ou catro ou así. Pero como a planta pode ter unha duración de crecemento de 4, 5, 6, 7 meses ou así, vai a ter esa reserva de calcio sempre aí para cando o necesite, que se vai descompoñendo e ela vai no ir absorbendo. Outra maneira é aportarle as cáscaras sempre á composteira, porque xa se vai a descompoñer e vai a quedar aí todo o calcio. Despois tamén podemos facer como unha especie de té de cáscara de ovo. Sería poñer a ferver un litro de agua, por exemplo, e botarle, pois non sei, unha dúxia de cáscaras de ovos. De que está fervido, hai que esperar a que enfríe, claro, e con esa agua podemos rejar as nosas plantas. Incluso podemos pasarlle a batidora e rejar con eso, porque antes que tiralas, seguro que están mellor nas plantas. E tamén podemos botarlo de maneira foliar, porque a través das follas as plantas tamén absorben calcio. Podemos metelo en unha botelliña, ese té que fixemos, metelo en unha botelliña desas que teñen spray e botarle as follas en maneira de chuvia. Eu explico vos como fajo eu. Eu gardoas sempre xa así nunha bolsa. Hai quen di que hai que lavarlle isto daqui de dentro, a telilla esta que lle queda, eu non lle lavo nada, porque esa telilla seca tamén se desfai. É un traballo para min innecesario. Procuro sempre puñelas, se é no verán, puñas ao sol, para que sequen e sea moito máis fácil escachalas e rompelas. E se é no inverno, puñas ao lado do fogón. O que é importante é que se sequen ben para que escachen así, con facilidade. Que duda cabe que si en vez de facelo así de xeito rústico, que tamén vale porque eu tamén a maioría das veces fago así, tendes un cacharro así destes ou un molinillo de café, pero bueno, sería como máis estar aí pouquinho a pouco a facelo. Si tendes un cacharro destes é genial porque acaba sendo un instante. Xa estaría, polvillo fino, fino. Ahora eu boto nunha botella destas, patelo na horta e que non lle entre humedad. Entón, unha botellinha destas de plástico vai genial, patelo gardado ali todo o ano. A falta de calcio nas plantas
provócalle o que se chama a pudrición apical, que é como que non desarrolla, pode aparecer nas follas e máis nos frutos, non desarrollan ben, fai como si unha pudredumbre, como si se ruchara, como si tuvera unha especie de cáncer. Ponse negro e non logra os frutos. Nas flores tamén o provoca, porque se secan. Non chegan como nin a desarrollarse, nin a polinizarse, nin nada. Antes de que as flores teñan fruto, xa se secan. Pero tamén un exceso de calcio, iso pásanos igual que a nós. Non distamos tanto das plantas, porque calquer exceso ou defecto de un nutriente vai a provocar un desequilibrio que vai a facer que algo non funcione ben. E o exceso de calcio, por exemplo, tamén nas plantas, tamén pode provocar un bloqueo da absorción de outros nutrientes que lle fan falta. Entonces, tampouco nos podemos chalar e enterrar a planta solo en cáscaras de ovo, porque é bo. Todo na súa xusta medida. É difícil saber canto necesita a nosa terra de cada cousa. Para iso habría que facer un análisis. Eu non o fajo. Habría que coller a terra, levarla a analizar para saber perfectamente que é o que necesita. Con un pouquiño de sentido común e vendo como vai traballando a nosa terra de un ano para outro, tamén se nos vamos a dar conta das cantidades. Neste caso, calcio, con unha cucharadinha a cada planta, no buratiño de antes de meter a planta, van máis que sobradas pa toda a vida da vosa planta. Agora vamos a falar do potasio. Non hai xeito máis increíblemente natural de aportarlle potasio ás nosas plantas que ás cáscaras de plátano. Hai nas que poñer a secar, ou así enteiras ou cortadas en cachiños. Depende despois si tes unha trituradora ou non. Si así, a planta tampouco vai a pasar o mismo que as cáscaras de ovos. Non sabe, se o poñemos así, non vai a saber que facer con el. Necesita que estea xa descomposto, non? As plantas non teñen dentes por roer. Entonces, hai nas que poñer a secar. Desde ya, xa empezades a poñelas á parte. Non vale poñelas, por exemplo, na composteira, que tamén están ben, está genial. Pero se queremos ter potasio extra para ter jardado ali para cando nos faja falta, xa desde ya vamos a empezar a jardar as tonas de plátano. Se non tendes trituradora, o que ides a facer é cortalas cando están así en verde, cortalas en cachiños e poñas a secar os cachiños, porque vos vai a ser moito máis fácil despois desfacelas. Eu xa as poño a secar así, ao sol, todos os días, e agora vounas a triturar. O potasio pode selle poñer á planta na plantación, xusto cando a vamos a plantar, ou tamén cando estamos na época de floración, porque lle vai a axudar a florecer e tamén axuda a fijar o azúcar nos frutos, ou seja, para que os frutos sexan máis dulces. Durante a época que están crescendo os frutos, está ben tamén aportar un pouquinho máis de potasio á planta. E así teremos uns frutos máis sabrosos e dulces. Si non tendes unha trituradora destas, recordade que hai que cortalos en cachiños antes de poñelos a secar, para que sea máis fácil, porque a hora de que están as trituras, pois é máis difícil de cortalas. E quedaríanos unha especie de polvillo así. Con unha cucharadinha así por cada planta, cando a plantamos, sería máis que suficiente. En época de floración, añadirlle un pouquiño máis. E ora vamos co fósforo. O fósforo axúdalle ás plantas porque lle dá forza e apórtalle robustez. Sobre todo, ao principio, cando as plantamos, axúdalle tamén a enraizar. E non hai mellor maneira de conseguir fósforo que
que a borralla. A borralla, o sea, a senisa, ven sendo os... quedan os nutrientes que o lume non pudo desfacer, descompoñer. E non só ten fósforo, tamén ten potasio, calcio, ferro... O sea que a senisa vai a ser un bo aliado para a horta. Pasa o mesmo que a casca de plátano. Non é que só teña fósforo, tamén ten potasio. Potasio e fósforo, aparte de outros nutrientes. E agora vamos a pola borra do café. O café, ou sea, a borra de café, contén un montón de nitrógeno. O nitrógeno vai a axudar moito as nosas plantas durante a primeira etapa porque lle vai a axudar a crecer, porque axúdalle que as raíces enraíza moito mellor e crece moi ben a planta durante a primeira etapa do desarrollo. Porque o nitrógeno que fai é conseguir que as plantas boten follas. Entonces, a non ser que sexan plantas que queiramos que só boten follas, tipo algún tipo de planta ou lechujas ou repolos, que entonces sí que podemos aportar nitrógeno cando se sexan un pouquinho máis grandes, porque si son plantas que van a ter flores e fruto, despois cando son máis grandes non podemos poñerlle máis nitrógeno, porque deixarían de botar flores, e se non botan flores non vamos a ter fruto. Nitrógeno podemos aportar con compost, con humus de miñoca, con borra de café ou tamén plantando leguminosas, tipo chícharos, favas, favóns, lentellas, bueno, todo tipo de plantas que teñan as súas, digamos, semillas en vainas. Porque ese tipo de plantas o que fan é son capaces de absorber o nitrógeno e atraelo para as súas raíces e jardalo como se foren uns tuppers, uns pequenos nódulos que teñen as raíces. Isto fano porque despois, durante a súa despois da floración, necesitano e colleno. Pero antes de que floresan, podemoslas cortar e deixamos as raíces con nitrógeno ali no suelo para que beneficie a outras plantas. Pero neste caso temos a borra do café, que en todos os bares hai borra de café e tírana, é unha pena. Entonces traémola para a casa, desfacémoslle o que é así os de haber feito o café, que quedan así duros, desfacémolo e puñémolo en un cacharro onde estea ben aireado, para que seque ben, porque senón pode criar como unha especie de hongos e así. Alguns poden ser beneficiosos, pero ao mellor non. Entonces é mellor que o sequemos ben así, antes de utilizalo. Ao mellor ao principio pode vos parecer un pouco de rollo poñerse a separar as tonas, estar pendiente de poñelas a secar sempre, estar a apartar as cascas dos ovos, para veña poñelas ao sol, trituralas e todo eso. A ver, contado así pode parecer un tremendo traballazo, pero eu penso que é todo unha cuestión de costumbres. A min agora xa non... O sea, na miña casa xa non é un traballo, é unha forma de vida. Comer un plátano e apartalo para esa zona. E as cascas de ovos, pois, pa aquela bolsa. É unha cousa parecida a como cando empezamos a facer o reciclaje da nosa basura, non? Que ao principio dixíamos... Mi mãe, eu acordo-me cando nos dixeron que tiñamos que separar o papel do plástico do cristal do... E jo, como vamos a facer eso? Que é moito rollo, non? E sin embargo, agora, pois, forma parte da nosa vida. Todo é habituarse. E eu recomendo-vos que empecedes a facelo, porque a vosa horta vai vos agradecer moitísimo. E vamos a conseguir abono de un xeito natural. Vamos a devolver á terra o que é da terra, e iso vamos a ver refletido na colleita. E nada máis, se vos gustou este vídeo, agradecería moitísimo que o compartísedes
Hasta o próximo. Calquera duda, preguntádeme, que si a sei, vou la responder. E se non, pois intentarei encontrar unha resposta para vos poder axudar. Cuidadevos, portadevos ben e sede felices.